sea. Pues era David. Creo que ya sé yo qué me vas a decir. No hay boda. Ricardo, eu é que non sei, de verdade. Mira, amores hai moitos, pero fillos, fillos eu só teño un. Moitas grazas por la parte que me toca. Ah, non, perdón, non quixen dicir iso, home, que o amores tampouco só estou contigo. Victoria, Victoria, é o teu fillo. Eu entendo que sentes por ele. Eu quero-te. Sei que podemos funcionar como parella. Pero o meu traballo está fora. Non podo quedar aquí, xa sabes. Victoria, tens que tomar unha decisión. Para Victoria, o seu fillo era a súa prioridade.